historia que pasou hai moitos anos. Na época de Mari Castaña ocorreu esta historia. Estade moi atentos, moi atentos. Érase unha vez unha nena moi boa, moi obediente, moi fermosa, a que un día a súa boiña, que a quería moito, moitísimo, regaloulle unha carapucha. Era unha carapucha de cor vermella. E tanto lle gustaba a carapucha a esta nena que sempre andaba con ela posta. E dende entón, todo o mundo a coñecía como carapuchiña vermella. A carapuchiña vermella gustaballe moito pasear polo bosque. Ademais, gustaballe escoitar o canto dos paxariños. Era amiga de todos os animales que atopaba no bosque. Hola, poetiña. Un día, a súa nai chamouna. Carapuchiña, carapuchiña. Sí, mamá. Mira, nena, mira que marmelo máis rico fixe. Que ben cheira, debe estar boísimo. Mira, e por que non lle levas a túa boiña que está maliña na cama? Oh, pobriña, boiña, que está maliña. Sí que yo levo, mamá. Mira, ten cuidado, non fales con ninguén. Non. Oye, vai polo camiño e curto, non te metas no bosque. Sí, Mira que mamá. ese lobo é moi traicionero. Sí, mamá. Bueno, vai con Carapuchiña adentrouse no nena. bosque cantando unha fermosa canción. Tra la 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 li, tobo a casa da miña boiña. Tra la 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 liña, que está moi maliña. De repente, mirou unhas fermosas mazás. Oh, Enormes! máis fermosas. Voulle poñer unha para a miña boa, seguro que lle vai gustar. Ai, estas noces, que ricas! Voulle levar dúas para a boiña que lle van a gustar moito. E a velás, tamén lle collo unhas pouquiñas. E castañas, unhas pouquiñas. Que seguro que a boa lle gusta moito. O lobo, que xa había tempo que a vixiaba, aproveitou o momento para chegarse a ela e así apareceulle por detrás. Hola, carapuchina. Hola, boas tardes. Unha flor que estaba ao lado de Carapuchiña, dille: Non lle digas nada ao lobo. Non fales con él, que che moi mentirei. Non falo contigo. un paxariño que pasaba por ali voando, díxolle: Carapuchiña, non lle fagas caso, todo é mentira. Non lle fales. é un rato do bosque que sabe todo, dille. O rato me di que non lle fale o lobo. E a flor me di que non lle fale o lobo. E o pasado me di que non lle fale o lobo. Non che vou a falar que me dicen todos que non che falen. Sí, eu son un lobo bo. Ah, bueno. Sí, que eu non son malo, son un lobo bo. Se é bo, lle vou falar. Hai que ser educado. Se falar a quen che fala. Onde vas, carapuchiña? Pois vou a casa da miña boiña. Ah, Non llo digas. É un lobo bo, Flor. Lle teño que falar porque é un lobo bo. E que miña boiña viva lá no outro lado do bosque. Ai, que me cae unha mazá. E a boiña, para a miña boiña. Toma, carapuchiña. Es que non son, eu son moi bo. É un lobo bo que me cae unha mazá e me acolleu. Bueno, a miña boiña viva lá no outro lado do bosque. Vale. Mentras Carapuchiña continuaba a coller mazás, notes e abelás, o lobo aproveitou para ir correndo a casa da boiña e chegar antes que Carapuchiña. Cando chegou a casa da boiña, chamou á porta. Pum. Son carapuchiña. Como a porta estaba aberta, entrou na casa. Que pasou comigo? Entrou na casa e foi ata a cama
A boa, co susto que levou ao mirar o lobo, saltou da cama, correu a meterse no armario, deixando atrás o gorro. O lobo, que non pudo coller a boiña que se meteu no armario, puxose a roupa da boiña, puxo o camisón e o gorro. Mentras o lobo se metía na cama da boiña, estaba chegando Carapuchiña, que seguía cantando. Tralalali, todo a casa da miña boiña. Tralalaliño, que está moi maliña. Chegou á porta e chamou. O lobo dende a cama contestoulle facéndose pasar por a boiña. Pasa, Carapuchiña, que a porta está aberta. Que voz máis rara ten a miña boiña. Claro que está maliña. A boiña, estás moi maliña. Ai, a boiña, desde que estás maliña. Que orellas tan grandes tes. Son para escoitarte yo. Ai, a boiña, de verdad, me estás dando un pouco de medo. Desde que estás maliña, vaya ollos máis grande que tes. Dárteme yo. Ai, a boiña, desde que estás tan maliña, que boca e que dentes máis grandes tes. ¡Ay, son para comérteme yo! O lobo, ergouse da cama e lanzouse sobre Carapuchiña perseguindo. Pero uns leñadores que andaban por ali escoitaron os berros de Carapuchiña e decidiron entrar na casa para saber o que pasaba. Imos entrar na casa. Cando miraron o lobo, botáronlle polvos pica-pica. O lobo cansou de verdad. Ai, que pica! Escapou correndo da casa. Ai, gracias. A miña boiña está dentro. Saiu do armario e abrazouse a Carapuchiña. Despois de abrazarse moito, sentáronse na mesa e invitaron os leñadores e puxéronse a comer todo o que trouxeran. E colorín colorado, esta fermosa historia está rematada. Pois eu vou